O Entroido de Verán do Carballiño desta fin de semana lanza o programa de actividades de xullo, con 30 eventos culturais e festivos. A mostra de viños, que vai ser o 24, 25 e 26. Inauguramos o 24 aquí na Plaza Maior, vai se poñer unha carpa con os stands, e temos como novedade unha adega de Portugal. A Semana Grande para pequenos, a Semana Grande para nenos, que vai estar amenizada vai ser 27, 28, 29 e 30. O 27 vamos ter festa de agua con hinchables, festa da espuma con contacontos, gincana infantil. O domingo temos Cine na Rúa con Rondallas, unha das películas do ano de Galicia. Tamén, a través do colectivo do Cineclube, temos outra vez a edición de Cine de Flores, que será o 14, 15 e 16 de xullo. Despois, tamén hai un monólogo de Alberto Montes en galego, pode ser o calquera, que dentro da rede de dinamización lingüística no propio auditorio. Tamén, por parte da Fundación Iso dos Poetas, temos a Festa da Palabra. Neste caso, pois, temos festa dedicada á poesía medieval galega, co trovador Fernán Páez de Tamalancos. Temos un concerto de feito no Carballiño o sábado 18, ás 8:30, neste caso, pois, temos a Cervan e Soños de Ítaca, será na Praza Maior. Unha novidade é que incorporamos o mes de xullo tamén o Festival de Títeres, un festival que está funcionando moi ben nos últimos anos. Esta non foi a única presentación que acolleu hoxe o Salón de Plenos da Vila. Tamén a segunda carreira do pulpo, que reunirá deportes, saúde e lecer familiar este domingo no Carballiño. Está a inscripción aberta. Temos na página web Sportmaniac e na aplicación de Saudeter Live, pois temos a posibilidade de apuntarse. Xa decimos, de forma gratuita, ou acabar poderse duchar na piscina sin problema ningún, e o que queremos que sea un día para disfrutar de Carballiño. Como novidade, este ano haberá un percorrido máis de 5 kilómetros, que sairá ás 10 da mañá xunto cos de 10. Ás 11:30 saerán os nenos que farán un percorrido de 2 kilómetros. Esa é unha carreira bastante rápida. Bueno, esperamos que haxa bastante afluencia de xente. Si o tempo acompaña, que creo que sí, pois vai a ser unha mañá bonita para facer pois este tipo de deporte.